Ola, moi boas a todo o mundo, xentuza. Vamos a continuar un episodio máis co Cities Skylines e esta serie que estamos levando de Nova Quintans. Neste episodio querría ir crecendo cara este equipo Montañas Álamo, pero imos cambialo. De feito, penso que podría ser un distrito aparte, non? Podría ser unha parte perfectamente. Bueno, temos ainda que crecer aquí, temos todo isto por crecer, non sei aínda que facer con esta rotonda, se cambiara de sentido ou non. Moitas cousas por facer aínda, non? Moitas cousas, pero, bueno, imos ir continuando. Isto está entre tres distritos. Vale, o primeiro vai ser cambiar isto. Imos porlle un novo distrito, unha nova parroquia, digamos as cousas polo seu nome. Sí. Vale. Pides por aquí. Está a reventar este cemiterio, que cambialo. Pero vale, ata aquí. Ata aquí. Como se vai chamar este distrito? Eh, Alaxe. Estupendo. Por que se chama Alaxe? Pois porque ten unha gran pedra. Aquí de feito entraría, pero dame medo romper as marcas. Uno por aquí. Que estaría. Vale. Vale, vale, vale. Imos por casiñas por aquí, por esta zona. Ok. Unhas tendas aquí ao lado da... para tapar un pouco tamén. E listo, isto é que vale iralo. Ok. Poderíamos porlle unha parada de bus. Unha parada de bus que conecte co centro. Que conecte co centro, non? Que veña, non sei, de... que veña de aquí, pase por aquí polo... Ah, vale. Pois... que veña de aquí, pase por aquí. Para aquí, non? Podemos vir xa para aquí po centro, non meternos pola rotonda. Poñemos outra parada aquí en medio, outra aquí no metro, e nada, que xa de volta. Podemos por aquí. Onde ven, pa aquí. Pare de novo aquí. Ten que dar unha volta moi fea. Pero bueno, vale. Esta, non? Vale. Vai ser da laxe este. Quero que sexa blanco.
No. O autobús vai ser... De momento voy a por este. Así o feucho, ¿no? Para aquí. Vale. Fantástico. Aquí ainda poderíamos facer algo máis, non? Algo máis xeitoso que isto. Dádeme isto aquí. A ver se chegamos xa ao porto. Teño ganas de poñelo. Cago en todo. Vale, estupendo. E aquí, claro, pechamos por aquí. E incluso podemos pechar outra vez por aquí. E así non temos super mazás. Ok. E agora faltaríanos aquí, que non estou seguro como facer. Poderíamos porlle así aquí un corte. Merda. É así. E ainda nos quedaría aquí espacio para facer algunha outra cafrada. Estou probando, a ver como queda isto. Chocan, non me gusta. E aquí tamén é xuntar demasiadas saídas. Bueno, ímolo deixar así por o de agora. E xa iremos vendo. Tampouco temos que apretar tanto espacio, que ainda temos moito por onde crecer. Isto como me queda un pouco así asá. Hostia, mira onde estaban as bateas. A ver como quedan. Pois debaixo do mar. Pois quedan debaixo do mar. Unhas bateas un pouco raras. Non funciona ben este mod, eh. Non funciona nada ben. En fin. Ok, ya. Voulle por aquí un caminiño, o de sempre, non? A ver si dá. No, non dá. Non quere dar. Vale. Vale, vale, vale. Está indo un pouco xusto de FPS, non sei por qué. A ver se está algún cable mal enchufado.
Bueno, vale. Incluso podemos porlle un parking pequeniño por aquí. Da, ¿no? Demasiado xusto. Nada, fora. Vale, vale. Poñemos aquí así unhas árbores. E pa adiante. E xa ten mellor pinta isto. Típicos banquitos con publicidade. Bueno, unhas papeleiras. O lixo. Unhas farolas. Ainda temos que ver como é a nosa cidade de noite, eh? Ainda non a vimos de noite. Así un banco. Quedan un pouco torcidos. Dame unha rabia que flipades. Pero bueno. Mirando para o centro comercial, non? Que é o importante. Comprar, comprar, comprar. Non temos demanda de casas. Como vai isto? Vale, isto vai ser todo, obviamente, desta zona. Vale. Como se chama? Parque Santa, isto non ten sentido. Hai que buscarlle... Ala, perfecto. Como imos de servicios? Policía chungo. Imos moi chungo da pañoca. Aquí temos un... Pero bueno, un pobo sin pañoca é máis feliz. Bombeiros imos guai, con isto imos guai. Bueno, imos guai ata aquí non imos guai. Sí, aquí vai ben un de bombeiros. Que non lle afecta isto para nada, ¿no? Así que perfecto. Auga. Uns bombeiros sin agua, a verdade que van un pouco chungo. Vamos conectar isto á rede. Vale. Parece que imos mal de cementerios ou algo así. Sí. Isto mellor por aquí non iba mal. Aquí na zona industrial poñemos un. Xa hai un aí. Aquí ao lado do atletismo. Non, isto mellor aquí sí que vai ben. Non queda moi forzado aquí. As aforas na laxe, incluso podemos mover este tamén pa aquí. No presuposto podo facer algo con isto. Vou subir
A tope. O quería no pa outro lado. No, no. Quería así. Exacto. Pero aquí. Ben, estupendo. Aquí isto mellor se fa unha rotonda aquí para xuntar isto, que non sei como casar moi ben esta línea, gustame que quede así, non? Aquí vai así asá, vai moi así asá. Estou vendo que podemos mellorar isto porque este camiño chegue aquí. E incluso que toque. Ay, por favor, que mal vaya esto. Así, vale. E de aquí a aquí. Estupendo. Ben, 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 ben. Vale. Piden moita industria. Piden moita industria por aquí. Preocúpame o dos mortos. Imos por unha incineradora ou algo. Aquí. Para que vaya chupando desta parte. E vale, parece que está todo... Non hai electricidade aquí? Porque non chega electricidade aquí? Que sentido ten isto? Vamos, moi guai de electricidade. Que sentido ten isto? Están todas as partes conectadas, non? No, non están todas as partes conectadas. Vale, esto... Vou a cambiar. Vou a cambiar. Isto ten máis sentido así. E que sexa toda a industria que lle pete. E algo teño que facer aquí. Máis voltas non me vai a dar. Para máis voltas. Non me vai a dar para máis voltas. Daríame para unha máis cara aquí. Pero que cara a este lado non me vai a dar máis. O mellor por outra rotonda, mini rotonda aquí.
podemos ir crecendo a partir dela, non? Que sexa unha entrada. A ver como sería isto. Aquí non me vai a dar pa máis, ainda que tampouco me está convencendo moito de xente. Merda. A ver que tal sae isto, non me está gustando moito. Ah! Este tráfico é demasiado. O tráfico. E por aquí non me entra nadie, que manda carallo. Isto mellor este ángulo está me perxudicando moito. Esto dá noxo. Dá moito noxo isto. Vale, temos que solucionar este problema. O se non só se nos vai ir facendo máis grande. O se non só se nos vai ir facendo máis grande. Esta hora non o sacamos de aquí en tempo. Algo isto mellor así, máis directo, tería máis sentido que un... Voulle dar así por agora, que valeire isto, movémolo e quitamos todo isto de aquí.
Porque qué maneira complicarnos a vida con isto. Nos está estragando todo. Nos está a estragar todo. Podríamos cambialo. No, non nos vai deixar cambialo. Esto non nos vai deixar cambialo. Que merda todo. A ver se cando poidamos mover isto podemos facer que avance. Poñerlle varios carriles porque esto non pode seguir así. Vale, imos por oficinas. Que non nos estragan tanto. Uy, no, este no. Estou pensando en unir esto, pero vai quedar como super chungo. ¿Cómo activaba esto? Vale. Ben, eh, vamos a activarse a esto, por si non vos decatachedes, pois xa íbamos a por isto.
Vale. Que pases polo centro, que veña a universidade, que veña a esta zona tamén, que veña a zona de oficinas. E non, a zona industrial pasamos. E que veña aquí directamente. E se queren a zona industrial que baixen aquí con outro. Vale, como vai o este? Vale, 50 e pico. A ver como é a densidade. Por exemplo, aquí non hai ninguén esperando. Aquí só hai unha persoa. A ver, quero ver o percorrido que fai. Sácame todo isto. Vale, leva 11 pasaxeiros. Creo que esta é a primeira parada que puxemos, non? Vale, aquí énchese. Ven todo por aquí, estupendo. Aquí sigue cheo. É po centro que vai. Vale, volvese a encher aquí. E nada, vale. Aí xa era a parada do metro. Volvese a encher nesas oficinas. Vale. Ahora paraba aquí, ¿no? Sí, recollía... A ver, non quedaba nadie aí. Ui, costoulle meter a marcha. Dá toda a volta. E vale, e voltas a encher. Vale, non vou cambiar por outro modelo máis grande. Non me disgusta. Ben, isto xa se moveu, así que imos... Imos movelo. Vale. Vai estar nesta esquina polo de agora. Vale. Podemos quitar isto. Ok. Vale, quitamos isto. E isto. Máis recto non pode ir. Máis recto non pode ir. Vamos a ver se se mete a xente por aquí. Mentres tanto que isto vaya chupando lixo. Vale, esténse metendo, pero métense os de a zona agrícola. Podo mercar outra leira, non?
A seguinte vai ser esta para... Acabo de velo. Acabo de velo, acabo de velo, acabo de velo. Mira onde está a merda, xa está chegando aquí. Isto é un problema, eh? Isto é un verdadeiro problema. Como chega aquí, morreu a cidade. Como chega aquí, morreu a cidade. Temos que crecer o máis rápido posible. Ai, que merda, vai morrer a cidade, eh? Como isto toque, morreu a cidade. O bo que se desplazou. Limpiouse aquí, pero parece que esta merda está movéndose cara aquí. Isto é un problemón grande, grande, grande. Así estamos a pouco de conseguir o porto, eh? A ver se o conseguimos neste episodio. Isto mellor con estes edificios que crecen aquí xa o conseguimos. E aquí por outra banda vou a ir asfaltando. Mentras crecemos. Vale. Agua. Sí, precisan agua. Vale, vamos a deixar bonito para cando morran todos, porque a este paso van morrer todos. Que pasou coa electricidade? Ah, vale, que se conectaba a partir de aquí. Estupendo. Vamos a por os primeiros edificios de aquí. Imos por un par máis por acá. Supoño que tendremos que chegar, non? Aos 36.000 para poder marcar outra leira. Sí, vale. Pois ese é o obxectivo. Chegar aos 36.000 antes de morrer.
Así que nada, darlle caña a esto como si non houvese mañán. Eu todo tranquilo, poñendo bonito, non sei que, nada, nada. A morte. E oficinas por aquí tamén, claro. Vale, vale. Uf, porque pouco, eh? Vamos a marcar isto e vamos a mover. Hostia, queda como unha cruz, un pouco chungo. Demasiado... Demasiado cruz, para o meu gusto. Pero vale. Vamos a mover isto e xa nos olvidamos do tema. Vale, e ahora que facemos con isto? Estas podemos movelas, non? Pues podemos movelas aquí que fan 20. Ah, mira, imos movelas para aquí que xa, total, xa están aquí bastantes. E podemos mover isto tamén para aquí. 8. Bueno, isto non me disgustaba como quedaba aquí. Porque si vamos a ter que retocar todo isto. E xa podemos poñer o porto, xente. Que vai caer aquí. Pero primeiro vamos a acabar de facer isto. E que así non se nos envenena a xente. Precisan máis destos, así que nada, vamos a porlles outro. Ben, deixadme ver canto levamos de grabación. Mas xa vai facer unha hora. Así que vamos a ir poñendo o porto. Vamos a deixalo. Non sei como vai isto. Nah, isto non o están empregando nada. Non están empregando nada isto. Véñenme pa aquí e isto sigue sendo un problemón de carallo. Creo que vamos a ter que quitar este semáforo, eh. Eu penso que nos está dando máis problemas que solucións. Creo que non se move nadie. Non se move nadie. Isto canto lle queda. Ainda vai moi lento. Bueno, fin. O porto. A canto estamos de densidade de tráfico? 82. Bueno, entre os 80 non me queixo. Pero non hai que relaxarse tampouco co tema. Porto de pasaxeiros. Eu penso que tiña un chuli por aquí. Estación de autobús e porto. Este é o chuli. Vale, pero bueno. Podemos por este. Mentres tanto. Non entendo por que non che deixa poñelos no peirao. Eso molesta un montón. Pero un montón molesta. Pero vale. Imos poñelo aquí porque fai moito ruido. E temos que conectalo, claro. Así ou... Podríamos facer así ou sería moita cafrada?
Va, nin tanta cafrada, ¿no? Unha pendiente un pouco áspera. Pero non me disgusta. Vale, vamos a porlle un pouco de peirao. Imos porlle por aquí. Onde estaba? Estaba acá. Eh, que pasa coa agua? Ah, que non teñen luz. Non sei aínda se facelo así ou tirar por aquí recto, porque quedou así como un caminiño. Podía ser como típico paseo marítimo. Trazo libre. Sí, mellor así, ¿no? Que aquela curva xigante. Estas marcas xas podemos borrar porque xa non nos interesa para nada saber onde está a merda. Vale. Ay, Dios, no. E podríamos por para celebrar. Para celebrar. Podíamos poñer algo por aquí, ¿no? Plaza de difuntos. Actual Cosmos. Temos que estar en bancarrota para isto. Destes non nos queda moito. Grandes almacenes poden ir para outra nova. Outra nova rotonda. Que ainda non puxemos distrito, se non me lembro. Esta estatuilla podemos poñela aquí, ao lado da entrada a uni. Dentro del ahorro. Isto aquí na laxe viña xeñal, a verdade. ¡Ah! ¡Que rabia me dá estas cousas cando por un nada! Pero mira, aquí sí que entra. Típico sitio onde vir a comprar cousas barateiras. Vale. Non, pero estaba pensando en poñer aquí. Outra plaza non sei, porque xa temos esa aí.
O mellor aquí podíamos poñer unha plaza neste palo, non? De la vida e la muerte. Ao lado do hospital, non? Non cuadra de todo mal. Estos edificios hai que ir poñéndonos. Facenda. Aquí sí que me entra, por algún motivo. Pois mira, imos poñer aquí Facenda. Estou buscando, isto está buscando. Desto ainda non puxemos nada. Biblioteca académica. Que penso que é o mismo edificio que outro central. Hmm. Un acuario. Centro de exposiciones. Sí, casi prefiro algo máis así. Poñémoslle aquí a Torre de Hércules. A Torre de Hércules que sería máis aquí, non? En algún momento vamos ter que crecer cara aquí arriba. E poñémola por aquí. Incluso aquí ao lado do porto tendría máis sentido poñela. O edificio non cuadra mal, pero tampouco é moi alto. Tampouco é moi alto. Mm. Pero non vou esclavar aquí neste que é teatro, aquí xa temos un teatro. Museo moderno. Vale. Non me disgusta. Vamos a conectalo. Por onde o conectamos? Vale, podemos conectarlo directamente aquí. Ben, aquí está claro. Vale, parece que conectou.
Esa é unha curviña suave, e isto pa aquí. Entón temos como arquitectura aquí clásica e aquí arquitectura contemporánea. Bueno, clásica. Isto sería máis neoclásico, non? Ten pinta de ser típicos edificios do século XIX. Este ten pinta de ser de mediados do 20. Isto xa teñe pinta de ser dos 90 como mínimo. E aquí tamén habrá que porlle, bueno, xa puxemos a facenda, pero habrá que porlle algo máis. Aquí o esto mellor entraría este. Por nada. Joder, que manía de fastidiarlo por uns milímetros. Bueno, da igual. Xa, xa crecimos bastante por hoxe. Eu penso que podemos ir deixándono. Así que nada, o que vos digo sempre, xente. Espero que vos este gustando as series e así, suscribídevos, comentade, compartide, bebe de agua para mantervos vivos, xa falamos para a seguinte. Besitos, chao.